O orzamento da Deputación da Coruña ascenderá no 2026 a 256,5 millóns de euros. Supón un incremento do 6,6% con respecto ao exercicio anterior. O documento será levado a pleno este venres. Que tal, saúdos? Primeira das 3 xornadas de concentracións diante dos centros de saúde e PACs de toda Galicia en defensa da atención primaria. En Vilanova, por exemplo, estiveron presentes representantes da CIGA, CESIF, Comisións Obreiras e UGT. Os 4 sindicatos van da man nestas protestas que se repetirán este mércores e xoves. Son movilizacións previas á folga que convocaron pro vindeiro día 26. A Deputación de Pontevedra acorda co Adif iniciar o proceso de cesión do treito ferroviario en desuso entre Pontevedra e Arcade para convertelo en vía verde. Foi o acordo que chegou o presidente Luís López na reunión que mantivo esta mañá en Madrid con responsables do administrador ferroviario. Vilagarcía converterase na Vila do Bo Trato para conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O Concello impulsa polo 25N a primeira campaña construída de forma colectiva a través dun proceso de escoita á veciñanza. Tamén en Ribeira presentaron hoxe a súa campaña do 25N, poñendo foco este ano na educación. Hoxe nas novas coñeceremos tamén a biblioteca infantil que puxeron en marcha no Hospital Provincial de Pontevedra. Unha iniciativa que busca facer máis levadíos os ingresos dos bebés na área de neumatoloxía. No marco da campaña Os libros tamén acunan, as familias xa poden acceder a exemplares pensados para reforzar os vínculos e estimular os seus bebés mentres están ingresados. E Noia celebrará a súa semana musical con diversos concertos na igrexa de San Martiño, ademais das actuacións a cargo dos alumnos do Conservatorio e de varias corais polifónicas. Os dúos Nan e Xesta pecharán a programación. E con todo isto arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Deputación da Coruña presentou esta mañá o seu orzamento pro ano 2026. O presuposto ascende a 256,5 millóns de euros, o que supón un 6,6% máis respecto do exercicio anterior. Acompañado do vicepresidente Xosé Regueira e o deputado responsable de Facenda Xosé Ramón Riobó, o presidente do organismo provincial Valentín González Formoso comparecía en rolda de prensa para debullar o documento orzamentario para o vindeiro ano 2026, que ascende no seu total a 256,5 millóns de euros, o presuposto máis alto da súa historia, cun incremento do 6,67% con respecto do exercicio anterior. Na súa intervención, González Formoso destacou a aposta da entidade en apoiar a todos os concellos da provincia, un aspecto este que tamén referendou o vicepresidente Xosé Regueira. Sobre todo, reflexan unha intensa aposta por parte deste goberno provincial de coalición polas partidas que para nós son bandeiras. En primeiro lugar, lóxicamente, o apoio aos concellos, que é a nosa razón de existir, ¿no? Básicamente, é que se incrementa hasta os 110 millóns de euros, unha subida considerable a través do plan único das liñas de axuda directas e obxectivables de cara aos concellos. 110 millóns de euros cos que arrinca este exercicio 2026 para os concellos da provincia. Sin o orzamento da Deputación e sin a achega que se lle fai aos concellos a través dos mecanismos do plan único e de outras axudas, eu atreveríame a asegurar que moitísimos dos concellos desta provincia, a gran maioría dos concellos desta provincia, deixarían de prestar servizos esenciales á súa sociedade. Polo tanto, a Deputación sempre está pendente de cales son as preocupacións da sociedade, pero sobre todo as administracións que traballan máis cerca dos problemas da sociedade, como son os concellos. Outra das bandeiras destes orzamentos volverán a ser as políticas que teñen que ver coa protección social, sen esquecer tampouco o apoio ao emprego. No ámbito do emprego estamos tamén en cifras récord. Falamos que levamos investido xa, co que vamos a investir este ano pois uns 125 millóns de euros en creación de emprego.
o cal nos leva a cifras tamén moi salientables no ámbito da provincia. Falamos de 8.000 postos de traballo creados nos últimos 10 anos, 1.875 empresas axudadas a crear, a emprendedores e emprendedoras da provincia, e máis de 4.000 autónomos e autónomas apoiadas a través desta liña. O titular da Deputación destacou tamén a boa xestión económica do actual goberno provincial, que tras 10 anos no goberno mantén débeda a cero. O digo para aqueles que dubidan da boa xestión dos gobernos de progreso, aquí está a acreditación de que en 10 anos débeda cero da Deputación, somos máis rápidos que nadie en pagar e a vez somos máis convencidos de apostar pola gran bandeira nosa que é a protección social. Unha das novidades contempladas no documento orzamentario para o vindeiro ano será a apertura de 2 sedes da institución provincial en Santiago e Ferrol, co fin de descentralizar a entidade, ou a posta en marcha do proxecto de novas residencias, coa construción das casas do Maior de Ordes, As Pontes e Rianxo. E como víamos tamén en portada, a Deputación de Pontevedra acorda coa DIF iniciar o proceso de cesión do treito ferroviario en desuso entre Pontevedra e Arcade para convertelo en vía verde. Foi o acordo o que chegou o presidente Luís López na reunión que esta mañá mantivo en Madrid cos responsables do administrador ferroviario. O compromiso pasa por comezar de xeito inminente os trámites para acadar a concesión administrativa que permita que o trazado pase a ser xestionado pola Deputación nos vindeiros 10 anos. Luís López afirma que se trata dunha noticia que a provincia leva anos agardando e manifestou o interese da administración pontevedresa a hora de encabezar o proxecto. O consenso institucional, social e político na zona e a mantendida do goberno provincial para avanzar en todas as súas fases. Ademais de contratar a Fundación Ferrocarriles Españoles un estudo de factibilidade deste trazado, a Deputación ten reservado no orzamento do vindeiro ano unha partida de 100.000 euros para a redacción do proxecto. O Concello de Noia realizou unha serie de actuacións para mellorar a eficiencia enerxética no pabillón Alonso Rodríguez. Ademais da instalación de placas fotovoltaicas, procedeuse á reposición de varias luminarias na pista exterior. A instalación de paneis solares na cuberta do pabillón Alonso Rodríguez permitirá un aforro anual estimado de 9.000 euros para as arcas municipais de Noia. Esta actuación supuxo un investimento próximo aos 48.000 euros cofinanciado grazas a unha subvención do INEGA. Ademais, o Concello procedeu á reposición dos focos na pista exterior para permitir a práctica deportiva nun horario máis extenso. En total, a instalación destes paneles fotovoltaicos tuveron unha inversión de 48.000 euros, dos cales 28.000 euros foron financiados a través dunha subvención do INEGA. Por outra banda, tamén se levaron a cabo unhas melloras nas luminarias da pista tamén do Alonso Rodríguez, porque non cumplía co mínimo exixible para a práctica deportiva. Entón, o que se fixo foi unha reposición, digamos, dos focos que ten un importe aproximadamente duns 10.000 euros e que vai permitir un correcto desenvolvemento da actividade deportiva. En total, pois inverteuse no Alonso en canto a eficiencia enerxética e a mellora da iluminación uns 60.000 euros que van a repercutir nunha mellora na práctica deportiva. En paralelo, o Concello realizou tamén unha reforma na zona de vestiarios que se atopaban en moi mal estado. Ademais disto, tamén se levou a cabo unha reforma nos vestiarios, porque estaban nun estado un pouco lamentable e, bueno, pois sustituíronse, digamos, que o falso teito, tamén se deu, pois, digamos, unhas obras de mantemento desta instalación. Primeira das 3 xornadas de concentracións diante dos centros de saúde e PACs de toda Galicia en defensa da atención primaria pola falta de persoal e a incapacidade de xestión da Xunta. En Vilanova, por exemplo, estiveron presentes representantes da CIGA, do CESIF, de Comisións Obreiras e a UGT. Os 4 sindicatos van da man nestas protestas que repetirán este mércores e xoves. Son movilizacións previas á folga que convocaron pro vindeiro día 26.
A proposta da Xunta para reorganizar a atención primaria suscita un rexeitamento xeralizado. CIGA, CESIF, Comisións Obreiras e UGT van da man para visibilizar a súa negativa ante o que consideran un momento crítico para a atención primaria. Hoxe iniciaron as súas movilizacións diante dos centros de saúde tamén dos PACs de toda Galicia, como aquí en Vilanova. Estamos non só ante un déficit de médicos, enfermería en general, de personal, sino también ante una incapacidad de gestión de los recursos por parte de esta administración. Y además estamos viendo en la mesa negociadora que tienen muy poca capacidad de negociación, se están mostrando totalmente rígidos e inamovibles. E ante a falta de avances organizaron estas movilizacións que repetirán tamén este mércores e xoves na previa folga que convocaron pro día 26. Lamentan que nas negociacións as promesas non pasen de aí. Promesas sin plazos e sin datas. Todo é faremos, pero nunca din nada. E un montón de cousas din, sí, que non poden ser todo pues, presupostos de 2027. Estamos en 2025. 2027 creo que nos queda bastante lonxe a todos e aparte, cando non se dan datas sobre cando se van a facer as cousas, nos así non pensamos levantar a folga. Unha folga que sustentan en ata 13 reivindicacións para todo o persoal, non só facultativo. Para todo o persoal, para todas as categorías. A nos aquí traballan todas as categorías, non só o persoal médico. Polo tanto, aquí nos cando pedimos para todos os traballadores e para todas as categorías. Entre os puntos que teñen sobre a mesa salienta a actualización do modelo retributivo, a dotación e renovación de recursos materiais en centros de saúde PACs, un estudo da carga asistencial dos PACs ou unha redución da xornada a todo o persoal da atención primaria. É unha chamada de atención á Consellería, vale, levamos moito tempo insistindo e facendo unha serie de reivindicacións, incluso temos acordos firmados que non se están respetando e víamos necesario, como última medida, convocar esta folga. A Consellería de Sanidade pola súa banda, para facilitar as negociacións, di estar disposta a retirar o documento de medidas para a atención primaria que levou á mesa sectorial de outubro e que motivou a convocatoria de folga por parte das centrais sindicais. Seguimos falando de sanidade. O Sergas saca a licitación o suministro de reactivos para detectar a presenza de drogas en Ouriña. 17 unidades de atención a drogodependencias vanse beneficiar deste innovador sistema, entre elas a UCA de Ribeira. Este material permitirá identificar sustancias como anfetaminas, cocaína, metadona ou cannabis, supoñendo un importante avance no seguimento dos tratamentos e avaliación dos doentes. O contrato conta cun orzamento de 157.000 euros e un prazo de execución de 12 meses. As empresas interesadas en concorrer ao concurso dispoñen de prazo para presentar as súas ofertas ata o 1 de decembro. As innovacións en solo pélvico da rede de centros de saúde da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, a unidade de hepatite C de digestivo do CHUP e o traballo en oncoloxía da farmacia hospitalaria, premiados no certame Best in Class 2025. A Cátedra de Innovación e Xestión Sanitaria da Universidade Rei Juan Carlos e a publicación especializada Gaceta Médica organizan cada ano estes galardóns para recoñecer os mellores servizos, unidades e procesos asistenciais de hospitais e centros de saúde de toda España. Por segundo ano consecutivo, o Servizo de Digestión do Complexo Hospitalario Universitario Pontevedrés foi recoñecido como o mellor servizo de España. Este servizo xa recolleu 3 premios Best in Class consecutivos como mellor unidade de hepatite C de todo o Estado nos anos 2020, 2021 e 2022. Bueno, e a volta da publicidade falamos desas campañas que xa están en marcha tanto no concello de Vilagarcía como no de Ribeira con motivo do 25N. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Vilagarcía convértese na vila do bo trato para conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O Concello impulsa polo 25N a primeira campaña construída de forma colectiva a través dun proceso de escoita á veciñanza. As distintas reflexións que lle dan significado ao bo trato e que lle dan forma tamén a esta campaña foron aportadas por veciños e veciñas da cidade, incluídos rapazada e adultos. A programación do 25N complétase en Vilagarcía con distintas actividades. Na antítese da violencia machista atópase o bo trato. Bo trato é
reflexionar de como construir unha vila, con quen coida, como coidamos, que recursos temos, que espazos ocupamos, pois puidemos ver que Botrato ten moitas definicións, así que pensamos que por que non que a cidadanía de Vilagarcía as defina todas. Vilagarcía cuña este termo para darlle forma este ano a súa campaña do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, unha iniciativa innovadora na que foi a veciñanza a que lle deu forma ao proxecto. Nace do froito da escoita activa de moitas persoas, rapaces, persoas de distintas idades e demais, pois falamos do botrato, que é algo fundamental a hora de prever as violencias machistas e, sobre todo, para vivir e convivir en armonía e en sociedade, pois o botrato é algo fundamental. A campaña xa é visible na cidade, coa pancarta pendurada na Casa do Concello e presente tamén nas marquesiñas e autobuses con frases como esta, unha reflexión que forma parte desta iniciativa grazas a ese proceso de escoita. Construímos 2 xornadas de escoita co alumnado dos centros educativos de Vilagarcía e con persoas adultas, para tamén ter así un pouco unha perspectiva interxeneracional. Despois destas xornadas de escoita, os resultados destas reflexións das definicións de botrato son as que están visibles nas campañas. Todas as reflexións poden consultarse xa nun dossier que está disponible na web municipal. A campaña, ademais, continúa viva. Queremos que a campaña continúe a ser participativa e que teña unha continuidade, por iso construímos un correo que é vilabotrato@vilagarcía.gal, onde as persoas poden continuar a mandar as súas definicións de botrato para construir entre todas e todos unha cidade libre de violencias machistas, un pouco o obxectivo unha vila botrato. Ademais, a programación do 25N en Vilagarcía inclúe outras actividades. Este venres terá lugar o Festival Reivindicativo no que participa o alumnado da cidade, este ano na compañía de Pauliña. Ese mesmo día, o Serán proxectarase o filme Son Nevenca no Salón García. O propio día 25 darase lectura ao manifesto e, por último, o venres 28, Marta Carrillo ofrecerá o seu espectáculo A Peito Descuberto sobre a aventura da lactancia, contado entre teatro documental, humor e emoción compartida. Todas as propostas son de balde. E hoxe tamén presentaron a campaña do 25N no Concello de Ribeira, onde van poñer o foco na educación. Ademais dos actos institucionais pro propio día, vanse a desenvolver obradoiros e talleres de prevención nos centros educativos. O Concello sumarase ademais ás campañas de fronte á violencia de xénero da Deputación da Coruña e violencia con todas as letras da Xunta de Galicia. Un ano máis, o Concello de Ribeira pon en marcha un amplo programa de actividades para conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O acto institucional terá lugar o propio 25N na Praza do Concello, coa participación dos centros educativos e do tecido asociativo do municipio. E a actividade vai a consistir nun muro feito, un muro que llevamos a chamar o muro da igualdade, que son caixas con mensaxes de bo trato e de respeto, que estas caixas foron realizadas por todo o alumnado que vai a participar, coa finalidade que podan traballar en esta temática. Despois procederemos á lectura dun manifesto institucional e participativo, no cal temos convidadas tanto a corporación como a todas as entidades, e remataremos este acto coa plantación dun olivo na Plaza do Concello como símbolo e homenaxe ás persoas que foron vítimas de violencia de xénero no 2025. Nesa mesma xornada sairá á rúa a Ruleta do Benquerer, un posto no que a cidadanía poderá interactuar e aportar a súa propia visión sobre esta problemática. Dunha maneira interactiva e dinámica, pois que tamén poidan dar algunha pincelada do que conmemoramos ese día, do que se pretende e un pouco en esa clave de dinamización, pois que tamén poidan achegarse a un posto de pé de rúa, dirixíndonos así ao público en xeral. Moitas veces é complicado chegar ao conxunto da cidadanía se non faz cousas moi limitadas a destinatarias e a destinatarios concretos, entón aí abrímolo a todas as persoas que durante a xornada do 25, tanto pola mañán como pola tarde, poidan atoparnos no posto para interactuar e para xogar un pouco a nosa ruleta. Ademais das actividades conmemorativas, destacan os obradoiros e charlas nos centros de ensino. Haberá un coloquio sobre violencia sexual no CIP Coroso, obradoiros de sensibilización en secundaria e contacontos pola igualdade dirixidos ao alumnado de infantil, así como talleres sobre diversidade para primaria. O programa completase cun monólogo para público adulto xoves 27 no Centro Cultural Lustre Rivas e a campaña digital Disi o Botrato, onde os veciños poderán compartir fotografías nas redes sociais do Concello baixo este lema.
A perimenopausa e a menopausa centrarán o foro da Muller e Benestar que se celebrará por primeira vez en Pontevedra. A cita será o vindeiro sábado 29 deste mes de novembro no Teatro Principal e busca ofrecer información, apoio, rigor profesional e acompañamento ás mulleres para afrontar esta nova etapa vital. Un momento de numerosos cambios a nivel físico, mental e emocional. Durante moitísimo tempo, os temas que tiveron ou que teñen que ver coa saúde das mulleres estiveron infravalorados, minusvalorados e o peor de todo é que ás veces incluso estiveron ridiculizados e frivolizados. Este foro está pensado dende un punto de vista técnico e como un encontro onde sentirnos comprendidas, entendidas y ayudadas. Hemos contactado con varios profesionales para que la gente también sepa lo que es la menopausia y perimenopausia, porque aún en el día de hoy la mujer no sabe realmente lo que es la menopausia, piensa que solo se me va la regla y ya está, y no, hay muchas problemáticas y muchas cosas que hay que contar y que hay que saber para poder llegar a ese momento, pues bien, ese momento de la mujer que es otra etapa de la mujer. Y se trata sobre todo de aportar información, aportar recursos, hacer comunidad y la otra brecha que teníamos ahí es la de la investigación, ¿no? Como ya se está ahora abordando, está en sus comienzos. Entonces es como vamos a poner este grano de arena y vamos entre todas las mujeres ahora actualmente a empujar hacia este camino. O Foro da Muller e Benestar na Peri e Menopausa será unha intensa xornada de mañá e tarde que incluirá 11 relatorios técnicos con especialistas e unha mesa redonda de experiencias. Participarán profesionais en xinecoloxía, nutrición, farmacéutica, endocrinoloxía, fisioterapia, psicoloxía ou cardioloxía, entre outras áreas. Os seus obxectivos son desmontar mitos, informar e despexar dúbidas sobre a perimenopausa e menopausa. O acceso ao encontro é de balde, pero ten inscripción. As persoas interesadas en asistir poden anotarse a través da web momentocalma.es. As nais e pais teñen un novo recurso á súa man para facer máis levadíos os ingresos dos seus bebés na área de neonatoloxía do Hospital Provincial de Pontevedra. A área sanitaria e a editorial Calandraca veñen de poñer en marcha unha biblioteca de publicacións infantís. No marco da campaña Os libros tamén acunan, as familias xa poden acceder a exemplares pensados para reforzar os vínculos e estimular os seus bebés mentres están ingresados. A área de neonatoloxía do Hospital Provincial de Pontevedra e a editorial Calandraca únense para dar ferramentas ás familias para facer máis levadíos os ingresos dos seus bebés, para rolar coas palabras cando facelo non é sinxelo. Sabendo que o método canguro son moitas horas, os pais pasan moitas horas cos nenos, queríamos darlle unha ferramenta para axudarlle a pasar esas horas. Entonces, falando dos beneficios da lectura, a lectura é beneficiosa a calquera idade. Entonces, dixemos, pois hai que buscar algo que se aplique na UCI neonatal. En un curso que coincidín con unha enfermeira do 12 de outubro, demos forma a esta pequena iniciativa. Esta biblioteca de publicacións infantís xa está disponible para as familias, con libros escollidos con mimo para as primeiras idades. Son libros con esquinas redondeadas, con un material eso que se pode limpar, se pode desinfectar, despois se basea moito no ritmo e na rima, que o neno neste momento máis de acuna, por decir dun xeito, non? Son libros parecidos a Nana, son pequenos poemas que ademais teñen un fondo clariño, ilustración ben definida, que tamén nos axudan na estimulación visual. Os libros convertense así nun recurso en momentos duros. Segundo os expertos, axudan a diminuir o estrés da hospitalización, á vez que reforzan o vínculo entre as nais e pais e os bebés ingresados. Tamén desenvolven a actividade neurolóxica dos meniños. Entonces, estar coa nai en contacto pel con pel, léndolle este tipo de contos cunha rítmica concreta, cunha sonoridade concreta, como vos explicaron antes cos libros, estimulalle o neno, primeiro, a favorecer o vínculo coa nai, e segundo, a desarrollar as súas áreas cognitivas que ten que desarrollar por ser prematuro, por chegar antes de tempo, por decirlo así.
e implicas aos pais tamén nos cuidados do recén nacido, en poder as familias en que xa tamén lle das un rol tamén de cuidador, non só de visitante, de estar co neno. Iniciativas como esta xa están en marcha, por exemplo, no Hospital de Santiago de Compostela, tamén noutros de referencia fora de Galicia, como o Valdebrón en Barcelona ou o 12 de octubre en Madrid. Todo lo que llevamos de año aquí en el complejo hospitalario de Pontevedra, nacieron alrededor de 50 niños prematuros, ¿vale? Dentro de los partos que llevamos este año, que llevamos 936 creo que a día de hoy, que mira hace un momentito ahora las estadísticas, que bueno, la natalidad está disminuyendo, en cambio la tasa de prematuridad se mantiene y de hecho sigue nutriendo. A presentación oficial desta biblioteca foi hoxe no Hospital de Día de Pediatría de Pontevedra e completouse cun obradoiro práctico para as familias, con lecturas para bebés de 0 a 2 anos. Crear tamén unha pequena semente para cando estes nenos e os seus pais saian do hospital, continuar con este proceso lector de acompañamento e de un vínculo que xa se será desde aquí, desde moi cedo. A Aula CEMIT de Ribeira celebrará o Nadal cunha ampla oferta formativa. Haberá 4 cursos tanto para nenos como para adultos, cunha proposta interxeracional do máis novidosa. Durante o mes de decembro, a Aula CEMIT de Ribeira desbordará a actividade. O mes comezará con cursos para adultos impartidos pola Asociación Cibervoluntarios. O primeiro desenvolverase do 9 ao 12 de decembro en horario de 9:30 a 12:30 da mañá, co obxectivo de mellorar a seguridade no entorno digital. Do 15 ao 18, a protagonista será a intelixencia artificial. Crear contido con intelixencia artificial, que será do 15 ao 18 de decembro, no mesmo horario, de 9:30 a 12:30, e aquí xa se meterán as novas tecnoloxías que xa cada día a inteligencia artificial é máis utilizada para un montón de cousas, como modificar imaxes, retocar textos ou facer un montón de cousas que cada día vai avanzando a pasos axidantados. Queremos que as nosas persoas e as nosas tanto maiores como cativos pois vayan da man da tecnoloxía. Metido xa nas datas de vacacións, haberá actividades pros nenos. Os máis cativos de 7 a 9 anos poderán aprender a través do xogo no Tecnonadal divertido. Para os nenos de 10 a 14 anos organizarase o concurso Barallando entre xeracións, unha innovadora proposta que busca promover as relacións interxeracionais. Serán nenos entre 10 e 14 anos e maiores de 55 anos, nos cuales se farán parexas e cada parella fará unha baralla según as cartas que se vayan creando, como por exemplo que había en riba da mesa, que hai en riba da mesa no teu Nadal. A xente maior terá que dicir o que había nos anos cando eles eran cativos e o que os nenos teñen agora encima da mesa cando chegan a tanto comida, como tecnoloxía, como luces, como todo. Entón, con eso, a súa creatividade co Canva e con varios programas máis, pois farán un xogo de barallas. Logo haberá un xuradiño que diga que baralla é a gañadora e esa baralla plastificarase aos gañadores e entregarase por duplicado tanto ao maior como ao cativo. Os interesados en participar en calquera das actividades xa poden inscribirse a través do teléfono 981 876 043 ou no enderezo cemit.ribeira@xunta.gal. Serán de balde ata completar o número de plazas. E seguimos en Ribeira. O Centro Recreativo de Artes acolleu a entrega de premios do certame de poesía Albariza que organiza esta entidade en colaboración co Concello. Nesta 12ª edición foron 5 os premiados na categoría de 9 a 11 anos. O gañador foi Nicolás González con O bosque que cambia de cor, mentres que Fátima de la Iglesia quedou en primeiro lugar con A nosa identidade. A modalidade de 14 a 18 anos quedou deserta, mentres que na de adultos o primeiro premio foi para Experta de Alba Sánchez. Na categoría especial da terceira idade houbo mención para Pepita Vidal Pérez con A vida hai que amala e para Magdalena Castro González por Pepiño saeu xogar. Noia celebrará a súa semana musical con diversos concertos na igrexa de San Martiño. Ademais das actuacións a cargo dos alumnos do Conservatorio e de varias corais polifónicas, os dúos Nan e Xesta pecharán a programación. Nunha vila con tanta tradición musical como Noia non podía deixar de conmemorarse o Día de Santa Icía cunha ampla programación.
A 48 edición da Semana Musical contará con 3 xornadas de concertos nun marco incomparable como a Igrexa de San Martiño. É un entorno moi agradable porque estamos na Iglesia de San Martín, donde xa a entrada no pórtico os músicos están anunciando que a música vai a ser a protagonista. Ten unha acústica preciosa e o traballo da coral desta xente da asociación é inmenso. Fixeron un traballo para conseguir todos estes grupos tan interesantes como conservatorio, grupos de música e corales. A programación dará comezo este venres, día 21, co concerto a cargo do coro, orquestra e banda do Conservatorio de Noia. O sábado será a xornada dedicada aos corais, nas que xunto coa anfitrioa actuarán a Polifónica Aurea Canta de Barbadás e a Coral Polifónica de Cariño. O peche do ciclo será o domingo cos dúos Xesta e Nan. Este ano o Conservatorio vai meter o grupo de orquesta dos pequenos, tamén metido cos dos maiores. O Día das Corales, pois, bueno, ese día xa é un día solamente dedicado ao canto coral. Ven unha coral de Ourense, de Barbadás, a Coral de Cariño e nós. Nós temos unha pequeniña sorpresa, e nunca mellor dito que pequeniña, porque van cantar nenos pequenos con nós este ano. E despois o terceiro día, son dous dúos, que son, o primeiro son o dúo Nan, que son dous chicos daqui de Noia, un violinista e un guitarrista, e outro é o dúo Xesta, dúo Xesta, que son dous chicos de Vigo, tamén unha chica máis un chico que tocan o violín e máis o piano, que eu penso que tamén vai estar moi bonito. Todas as actuacións darán comezo ás 8:30 da tarde con entrada libre. E así rematamos de contado o programa de entrevistas Falemos e a actualidade que continúa, xa saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.